Boa tarde a todos e a todas. Benvidos a esta inauguración da exposición, unha exposición moi querida para nós, Ricard Terré, Fotografías. Gracias a todos e a todas pola asistencia. As persoas tamén que me acompañan, a tenente de alcalde do Concello de Santiago, por suposto, a comisaria da exposición, Laura Terré, e tamén a Antón Porteiro, membro da directiva do Ateneo Santiago, e tamén aos membros da corporación local do Concello. Benvidos, como decía, a todos e a todas a este magnífico espacio da Igrexa da Compañía. Hai un feito que é moi importante cando inauguramos unha exposición e que, como ben saben todos e todas, vamos con un poquiño de retraso e iso quere decir que, esta exposición e, sobre todo, a comisaria, xa tuvo que atender moitas explicacións e isto, evidentemente, é un elemento tamén fundamental para nós. Ten a continuación a palabra, sin máis, Laura Terré Alonso, comisaria desta magnífica exposición. Muchas gracias. Estoy impresionada por la cantidad de gente que hay aquí y también un poco sin palabras, ¿no? Era un reto hacer una exposición en este espacio y cuando me lo dijo Mercedes, que me dice, hay la oportunidad de hacer una exposición de Ricard Terré en Santiago, puede ser Fonseca o puede ser la iglesia de la universidad. Y en Fonseca ya había estado Ricard Terré en el año 97, más o menos, ¿no? Que precisamente, había sido también un espacio tan singular, tan especial, y que yo creo que fue una exposición que había gustado mucho. Y no es porque la gente guardemos mucha memoria de las cosas, a veces sí que nos impactan mucho, pero otras veces se olvidan. Y que las nuevas generaciones, precisamente cuando hacemos estas cosas, es para invitar a los nuevos públicos y a la gente joven a que entre en contacto, con obras que ya tienen su edad. Pero yo pensé, uff, la iglesia de la universidad. Y cuando vine aquí y vi este retablo, dije yo, Dios mío, este es el lugar ideal. Esta exposición venía de... Bueno, no esta exposición, Ricard Terré venía de su última muestra en Madrid, en un espacio industrial que era la Torre de las Aguas del Canal de Isabel segunda, es decir, un espacio absolutamente diferente y contrario, ¿no? Porque es el mundo de los hierros, de la geometría, de la rigidez, del aspa, y allí realmente la exposición quedó muy bien, porque hay toda una cuestión estructural que está en la obra de Ricard Terré, entre las cruces y todas estas composiciones tan geométricas y tan pensadas, que le iba muy bien. Pero en cambio aquí, en este mundo tan contrario, yo creo que le va mucho mejor, porque aquí lo que estamos viendo es el movimiento, estamos viendo esa curva volátil, esa pasión. Estamos en un espacio que invita a la espiritualidad, pero no una espiritualidad ñoña o estática, sino una espiritualidad absolutamente arrebatada, de confrontación y de pasión, ¿no? En ese sentido, yo no quise en ningún momento tapar esta representación religiosa, sino al contrario, no era cuestión de hacerlo a espaldas de ella, sino invitar a ese diálogo de la obra con el barroco y con esa espiritualidad tan apasionada. Y en ese sentido, esta exposición, por su instalación, porque es novedosa y es especial para aquí, pero también por las piezas que estamos mostrando, es algo inédito y que a mí me alegra mucho que se vuelva a ver, que es esta serie de fotografías que había hecho en el año 2000, una de las últimas series que hizo Ricard Terré, fotográficas pensadas de verdad para como un todo, que en cierto modo funciona como un testamento también creativo, porque, bueno, como podréis ver en la exposición, es un fotógrafo que inició su carrera en los años 50, siempre como amateur, y esto es importante resaltarlo, y que durante esos primeros años fue bastante reportero en la manera de captar las cosas, pero después siempre buscando lo que decía él, ese espíritu humano en cualquier fotografía. Pero en ese segundo periodo, que inicia en los años 80, ya se preocupa de una manera como más conceptual de crear series temáticas más tratadas también desde el punto de vista de la forma. Y esta serie que tenía en la cabeza desde que, por su trabajo, que él era comercial, que tenía una tienda en Vigo de alta fidelidad, de música y de megafonía y estas cosas, por su trabajo había conocido muchas iglesias de Galicia por las que iba sonorizando los campanarios y también las iglesias, pues había conocido y había podido entrar en aquellas sacristías donde se apilaban los santos que estaban allí como ya retirados, ¿no?, de la devoción. Entonces esa idea de retratarlos, de hacerles retratos posados, dedicados a ellos y tal, era una cosa que llevaba desde hacía mucho tiempo en mente y la realizó además utilizando una cámara de gran formato, utilizando una película muy, muy bien tratada, muy bien revelada, para dar esa sensación, pues, de retrato de estudio que normalmente conocemos, ¿no? Ese tratamiento de retrato. Y bueno, este fue el reto y yo creo que ha quedado de maravilla. Tengo que agradecer a Eloy especialmente, que ha creído en el proyecto, porque desde que pensamos las estructuras, desde que se trajeron aquí, desde que se montaron, resolver cada uno de los detalles, que parece que no, pero ha sido, ¿no?, todo un trabajo, pues yo creo que ha valido la pena el resultado. La gente el público de Santiago, tanto los propios como los forasteros que van a ir entrando aquí, pues lo van a agradecer. No mucho más. La verdad es que, como se dice siempre, dicen siempre los fotógrafos, son las imágenes las que tienen que hablar, no las personas, pero yo quiero agradecer muchísimo, pues, la confianza que ha tenido la universidad, el Ateneo, la Diputación y todos los que han hecho posible que esté aquí esta exposición de Ricard Terré, porque lo que necesita precisamente la fotografía y lo que necesitan estos autores es que se vean constantemente actualizados en nuevas presentaciones para que no se les olvide. Muchas gracias. Moitísimas gracias, Laura. Ten a continuación a palabra Antón Porteiro, da Xunta Directiva do Ateneo de Santiago. Boas tardes a todos, concelleira, representantes da universidade. Teño que dicir que eu estou aquí en representación do Ateneo porque o noso presidente, Salvador García Bodaño, non pudo vir, ten un pequeno problema de salud e quería estar, pero non pudo. Desde o Ateneo, un dos fins do Ateneo é iso, a difusión cultural e a presenza da cultura das artes. Entonces, en canto tuvimos posibilidade, vimos que era posible traer a Santiago esta exposición de Ricard Terré, pusimos en contacto coa universidade, ca familia, e fuimos un pouco os armadanzas de toda esta historia, todo saleu ben, e estamos encantados, porque un dos fins do Ateneo é precisamente a difusión cultural e das artes. E por que Terré? Terré é un fotógrafo dos máis importantes de España do século XX. Chegou a Galicia a finales dos 50 por culpa dunha viguesa. E durante moito tempo, durante a década dos 60, 70, fotografiou Galicia como poucos. E deixou imáxenes potentísimas de Galicia que aquí estamos a ver. Creo que é un punto de vista moi particular, moi especial, e con moita fondura. Para mí é moi especial este acto porque eu tuve a sorte de coñecer a Terré en 1967 en Vigo, en Canido, Concretamente, a través da amistade co seu fillo Ricardo, conocín a Ricardo Terré, aquel home tan alto, tan elegante, sempre cunha pasariña na camisa e moitas veces cunha cámara, unha Hasselblad, creo que levaba, non? Conocín a toda a familia a partir de aí e tuve a oportunidade, a sorte de axudarle, bueno, máis que axudar, estorbar nun laboratorio e velo como traballaba no revelado, aquelo era maravilloso. Todos, bueno, os laboratorios de fotografía analóxica son como pura alquimia, onde se mezcla química, física, e ver aquel hombre que tiña un dominio técnico completo de todo o que manexaba, os fixadores, os reveladores, os papel, a luz, aquel era fantástico. Collía un negativo e mirando o negativo decía 6 segundos de exposición. Perfecto. E había un reloj e os contaba a man, 401, 402, iba así contando, e ao cabo un ratiño alí no fixador veíamos aparecer aquela imaxen perfecta, o que el quería exactamente, con aquela gama de grises que xa veredes que é unha cousa espectacular. E aquelo para min foi unha experiencia increíble. Ricardo Terré acercoume a dous mundos que eu coñecía pouco, unha é a fotografía e outra é o jazz. Eu non podo falar de Ricardo Terré se non falo de jazz, é unha cousa inevitable, porque aqueles traballos nos laboratorios estábamos escoitando permanentemente aos grandes do jazz, Duke Ellington, Count Basie, Ella Fitzgerald, Oscar Peterson e ao seu amigo pianista Tete Montoliu. Eu penso que estaría encantado do marco onde está feita esta exposición. A mellor el gustaría escoitar aquí a Duke Ellington con Mahalia Jackson, non sei moi ben, pero penso que sí. Bueno, por parte do Ateneo, estamos moi satisfeitos da colaboración tanto coa Universidade, coa Diputación, co Concello, e moi contentos de o resultado da exposición. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Antón. Bueno, pois desexamos que esto sexa a continuación dunha longa amistade entre a Universidade de Santiago e o Ateneo en novos proxectos educativos e culturais. A continuación ten a palabra Mercedes Rosón, teniente de alcalde do Concello de Santiago de Compostela e hasta foi pouco, como todos coñecen, subdirectora da área de Cultura e xustamente unha das bueno, pois responsables de que hoxe estemos admirando aquí esta magnífica obra. Boas tardes a todas e a todos. É un placer enorme para min poder participar na inauguración desta mostra, que efectivamente pois se fraguou, eu creo que este pasado Nadal, pasou por aquí de camiño para Vigo, Laura, e coñeceu este espacio. Efectivamente había as dúas opcións, si facelo en Fonseca ou aquí, pero como efectivamente a finais dos anos 90, tivemos a oportunidade ca Fundación La Caixa de facer unha magnífica exposición de Ricard Terré, foi cando eu o coñecín. Teño que decir que, bueno, que unha das cousas que levou, bueno, pola súa incuestionable calidade como fotógrafo e como ser humano, porque teu pai, Laura, era unha persoa extraordinaria a todos os efectos, elegante por dentro e por fora, un ser extraordinario o que, pois eso, tiven o placer de coñecer e de tratar durante anos, non? A min parecíame que este era o espazo porque, evidentemente, esta iconografía, a propia iconografía da obra de Ricard Terré con este escenario tan fantástico, que é complicado porque o diálogo sempre con estos pedazos de retablos barrocos importantísimos dentro da nosa cidade, pois é complicada, pero tamén é un reto e eu sabía que ti conseguirías, como grandísima comisaria que eres, pois conseguir ese perfecto diálogo que hoxe, pois, estamos todos disfrutando, non? Como decía, é un placer inmenso, xa dende a miña perspectiva como concelleira, pois que a cidade de Santiago teña a oportunidade de abrir as portas da Igrexa da Compañía, da Igrexa da Universidade, con esta mostra que lle dá un plus moi importante a este outono cultural de Compostela e, polo tanto, teño que pois felicitar a miña vicerreitora Mar Lorenzo e a todo o seu magnífico equipo, a Pablo San Pedro e, por suposto, a Eloi Blanco, que é o gran hacedor de casi todo o que pasa nesta igrexa e nos outros equipamentos da nosa universidade, por pois, colmatar así este magnífico traballo, non? Polo tanto, reitero as miñas felicitacións, os meus parabéns e agradecerlle, pois, por darme este momento, non, e facerme partícipe desta inauguración. Moitísimas gracias a todas e a todos e falade da exposición cas vosas familias, cos vosos amigos, para que disfruten desta oportunidade maravillosa que é a exposición de Ricard Terré. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Mercedes, teniente de alcalde do Concello de Santiago, Antón, Laura, concelleiros do Ayuntamento de Santiago de Compostela. Bueno, eu realmente son o último eslabón, como ven, de unha cadena moi ben artellada e moi ben coordinada, porque este é un proxecto comunitario donde se aúna pola a nosa parte a Universidade de Santiago de Compostela, a administración local, é dicir, neste caso o Concello de Santiago de Compostela, unha administración supralocal, ou a Diputación de Coruña, e tamén a sociedade civil aquí representada xustamente no Ateneo de Compostela, non? E tamén, por suposto, en este caso, ademais, bueno, ca participación activa da familia do autor, en este caso representada pola súa comisaria neste acto. Eu teño que dicir que a universidade está moi agradecida porque, como moi ben decía Mercedes, esta é a apertura dun ano académico, de un novo ano académico, pero tamén de todo o que ten que ver ca programación non solamente da universidade, senón tamén da cidade, e facelo con esta mostra e facelo aquí na Iglesia da Compañía, pois evidentemente para nós é toda unha honra. Eu sempre considero que traballar en este espacio é un espacio moi complexo, como moi ben decía Laura, porque o retablo maior moitas veces o que fai é comer a obra, é buscar a sintonía entre a obra e o retablo é realmente un traballo moi complexo de producción. E tamén teño que recoñecer que, bueno, pois isto tamén sería imposible si fai uns meses, cando Mercedes e Pablo, director da área de Cultura, chegaron ao meu despacho e non me deixaron xa alternativa. Isto ten que vir para Santiago de Compostela, isto ten que vir para a universidade e é necesaria a colaboración porque parte ademais a idea do Ateneo de Santiago. Polo tanto, gracias a todas as institucións, bueno, pois hoxe podemos disfrutar dunha magnífica obra na Igrexa da Compañía e ademais ter a sorte de ter aquí a comisaria que evidentemente nos vai permitir afondar non solamente no home, sino tamén no artista. Disfruten desta exposición, disfruten deste espacio e observen a obra de un artista e esperamos que, como antes decía, pois esta sea unha longa relación entre a Universidade de Santiago e as institucións que apoian este tipo de iniciativas. Así que moi benvidos a todos e a todas e moitísimas gracias pola súa asistencia. Hoxe toca visitar, observar e escudriñar.